A seguinte moción para a elaboración dun inventario dos bens e inmuebles municipais. Sí, bueno, pois é outra moción un pouco da mesma índole, non? Algo que parece absolutamente innecesario que haxa que debater no pleno, máis que nada porque isto xa está falado un milleiro de veces, é dicir, a necesidade de actualizar un inventario municipal que o último é de mediados ou primeiros dos 90, é dicir, fai cerca de 30 anos, están poñendo en riba da mesa os técnicos ano tras ano. En primeiro lugar, para poder ter unhas contas reais do Concello, saber o que vale o que ten o Concello non é unha cuestión menor, evidentemente, pero despois a hora de facer uso desas infraestructuras é máis importante. Eu creo que xa temos callo neste pobo de debates de se esta é propiedade do Concello, se aquelo non é propiedade do Concello, se podemos usar este sitio ou non podemos usar aquel, se pagamos un alugueiro porque non temos claro se un local que hai ali é noso, se non sabemos se o do outro lado é noso. Iso é algo que hai que resolver. Padecémolo especialmente últimamente coa cuestión do centro de saúde, non? Seguimos, despois de meses, imos perder o tren do Obxectivo 1, todo apunta desgraciadamente a iso, por un problema de que primeiro o Concello ten pouco chan, pasou tamén co parque empresarial, ao final pois o goberno está tirando hacia Maside porque o Carballiño sei que non ten chan adecuado para que ter un parque empresarial propio, entón imos ter o parque empresarial de Maside cunha esquiniña no Carballiño, e co do centro de saúde levamos dado moitas voltas. Cando ter un inventario e un estudo de cales son as capacidades infraestructurais do Concello axudaría incluso a planificar a futuro que se quere ter. Nós aquí fai pouco trouxemos unha moción para a construcción dun novo pabillón. Antes ou despois vai ser unha necesidade. Antes ou despois, rexeitaron a vostedes, pero poden ser 2 anos, 3 anos, 5 anos, vai haber que facelo. Hai onde? Non, non. Por lo tanto, hai que facer un inventario e a partir de aí trazar un plan de futuro que permita que o Carballiño medre, porque sempre falamos do mesmo, hai que ter un proxecto de pobo, brila pola súa ausencia, e isto é algo básico, sería un punto de partida. Vamos, isto é algo que xa está votado a favor por todos, xa está, e máis, vou dicir máis, se non falo de memoria, pero se non me equivoco, todos os anos en orzamentos, dende fai 3 ou 4 polo menos, vai unha partida para a realización do inventario municipal que despois nunca se fai, desvíase eses fondos a outras cuestións. É dicir, creo que todos temos claro que melloraría sustancialmente o funcionamento deste Concello e creemos que é algo de lógica e de sentido común. Nada máis, gracias. Gracias, Adolfo. Sofía. Grazas, señor alcalde. Ben, di vostede que son transparentes e legales. Acaban de votar a favor do acordo da moción de espazo común. Non sei se a leu, probablemente nin as lean. O único que lles interesa é quedar ben cara a Cámara, que di o seguinte, que o Concello do Carballiño cumpla escrupulosamente coa transparencia na xestión de contratos e nomeadamente que se siga ao pé da letra o artigo 63 da Lei de Contratos do Sector Público. Como vota a favor desto se xa o está cumplindo e é transparente e cumple a legalidade? Por favor, que espectáculo, pleno tras pleno. Ben, seguinte moción. Cumplen ca legalidade? Mire, según o artigo 86, é obligatorio por lei formar un inventario valorado de todos os bens e dereitos e telo permanentemente actualizado. Sí, ustedes cumplen coa legalidade. Proposta de alegacións contraria aos informes dos técnicos, moi legales. En fin, mire, vamos a falar do que lle interesa ao Carballiño, que pois ter ese inventario de bens feito, primeiro feito, e despois permanentemente actualizado. Entendo que saben vostedes cales son os beneficios de ter ese inventario ben feito, ben actualizado e ben traballado. Quero entender que vostedes o saben. Non o fan, pero entenden que hai que facelo. Entón, é unha irresponsabilidade grave a situación na que nos atopamos. Da igual que sexan vostedes quen este gobernando. O que non se pode estar é sin eso, sin esa instrumenta e esa ferramenta tan importante para a xestión municipal. Porque, mire, no 2016 xa veu a pleno unha moción, xa ve que todo isto é repetido. Si traemos as mocións repetidas é porque vostedes non fan ben o seu traballo, porque, repito, que non empezaron a gobernar antes de onte. Levan 6 anos gobernando. Entón, claro, volvemos a pleno a traer esta moción pola importancia que ten. Entón, vamos a ver, hai un montón de edificios infrautilizados, abandonados,
E ao mesmo tempo hai un montón de solicitudes e de necesidades de colectivos dese centro de saúde, de necesidades para optimizar os recursos que temos. No 2016 decía o alcalde que estaban traballando nelo, que xa habían identificado un montón de edificios. Entonces gustaríame, entendo que os teñen aí todos a relación, en que punto teñen ese expediente, porque claro, son moi transparentes, e vostedes dan toda a información, pero a esta moción tamén poderíanlle acompañar o que teñen feito, o que levan feito. Eu xa non digo o que se fixo do 92 ou 2016, eso xa eu vou deixar ali. Vou a preguntar solo polo que se comprometeron nun acordo plenario no 2016 de facelo. E na prensa, isto é un artigo de prensa que a vostedes se lles dá tamén, donde decían que estaban identificadas todas as propiedades, que se estaban registrando, que era custoso, pero a súa vez era moi beneficioso. Un dato sorprendente, que incluso a segunda planta do Concello non estaba dada de alta. Atopáronse con un montón de deficiencias. Vale, ben, perfecto. Como teñen? Fixeron algo? Está a punto de rematar? Porque fíxese vostede que naquel momento, e isto é grave, gravísimo, naquel momento decíase que nin tan siquiera tiñan inventariado, é unha anécdota, as desbrozadoras. É dicir, que se había que ir desbrozar a algún sitio e se precisaban de desbrozadoras, o mellor chegaban e non sabían nin o que tiñan. Isto é grave, isto é grave. Entonces, por suposto que estamos totalmente de acordo en que se faga o inventario, pero gustaríanos saber en que punto teñen, porque según vostedes comenzaron xa no 2016. Sí. Ben, estamos todos de acordo que hai que facer o inventario, que é práctico, que é bo para o Concello facelo. Estamos tamén de acordo en que é unha obriga legal, é facelo e telo actualizado. E digo que estamos todos de acordo porque no 2016 presentou unha moción o grupo AVSON, moción do grupo mixto AVSON para este tema, non? E remataba o alcalde, Paco Fumega, e dice: remata o alcalde sinalando que efectivamente o Concello que necesita é un inventario novo e que se vai traballar niso. O que non nos dicía é cando, claro. Estamos no 2021. E no 2021 o que vemos é que non se fixo absolutamente nada. Se antes nos tiñas que dar explicacións de por que este ano solamente había 2 contratos publicados e fai 2 anos 20, ora tenos que dar explicacións do que pasou durante estes 6 anos, non? Perdón, 5 anos, non? 5. 28 do 7 do 2016. Sí, 5 e algo. 5 e medio, dixámoslo, non? 5 e medio fíxose algo. Traballouse no inventario. Porque, claro, podemos seguir traendo esta moción, podemos traer tamén o pleno que ven. É que nos contente dos mismos, estáse traballando. Pero a isto hai que poñer prazos e hai que facer as cousas e teñen que rematarse algún día. Nada máis na primeira intervención. Gracias, Ricardo. Non é nos últimos 6 anos, é nos últimos 30, pero efectivamente hai que facelo e hai que actualizalo. Dicir que sí se empezou a facer, e xa hai, por exemplo, un estudo de catalogación de bens. Cuidado. ¿Qué pasó? Por favor. Nada, despois deste momento estelar, vamos a continuar. Nada, decir que existe un estudo de catalogación de bens que se lle facilitará, obviamente non é un inventario, pero se lle facilitará o inventario, se fará efectivamente cando se poda. Hai que solicitar, obviamente ten que facer unha empresa externa. Sabemos que algún concello, por exemplo, tuvo un custe de 140.000 euros, por exemplo, xa dá unha visión de que, dende logo, non é algo menor. Por lo tanto, o noso interese sí é facelo o antes posible, por eso vamos a apoiar a moción, pero, bueno, xa digo que agardamos que a disponibilidade económica para o inventario
se poda executar sin ningún tipo de problema e que non teñamos ningún tipo de anomalía durante este ano, como tuvemos, por exemplo, nos últimos anos que houve que facer esforzos de outra índole. Por lo tanto, xa digo, o noso interese si é telo, se pasará tamén o estudio de catalogación de bens que se fixo, que non é un inventario, non é un inventario, é un inventario, con todo o que conleva, e, polo tanto, pois, xa digo, o noso compromiso é facelo, apoiaremos a moción, porque tiñamos interese en facelo a eses anos e mantemos hoxe e agardamos pois, que ao longo deste ano que comeza pois, se poda levar a cabo. Nada máis, moitas gracias. Sí, gracias. Adolfo. Ben, efectivamente, un inventario é un inventario, e un plato é un plato, e un vaso é un vaso. E isto é algo que todos somos conscientes de que é unha ferramenta imprescindible. Decía o alcalde Fumega, no ano 2017, eu formaba parte dese goberno, que a pesar del coste para registrar estas propiedades, es elevado, Fumega apunta que vale la pena, ya que aumentará el valor patrimonial del concello, que si ahora está entre los 58 y los 60 millones de euros de capital inmobiliario, esta cifra se incrementará de forma notoria. Algunas están cerradas, sin uso, como las casas de la estación de tren, el Bajo de Castrovanga, entre otras, pero con convenios inmobiliarios. Se les puede y debe sacar partido. É dicir, éramos plenamente conscientes no 2017 que isto era interesante e que a curto medio plazo a nivel económico sería moi rendible para o Concello. Non creo que o inventario municipal do Carballiño coste 140.000 euros. Claro, vostede dixo un Concello, pero non é o mismo Santiago ou Vigo que o Carballiño. Vale, falamos de cousas diferentes. Pareceríame 140.000 euros auténticamente exagerado. Alégrame que apoyen unha vez máis esta moción. Preocúpame, farase cando se poda, porque se a cuestión económica do impedimento, este ano modificáronse 4 millóns de euros do remanente. É dicir, se isto é algo prioritario e unha obriga legal, ao mellor é máis urxente que outras cousas que se están facendo. Falábamoslo, hoxe non quixemos entrar no tema da suba de impostos, pero aquí xestionanse moito diñeiro todos os anos. Podemos compartir, uns poden dicir, pois o importante son as orquestas, as esculturas e os pivotes, e outros poden considerar outra cousa, pero o que está claro é que cando hai obrigas legais hai que cumplilas, e iso hai que darlle prioridade. Cando se poida, é que se debe, é que están obrigados. Entonces, estamos falando de que algo necesario, útil, e que a medio prazo, cando este feito, vai ser rendible para o Concello, vai traer rendemento, incluso económico, pois aí é onde hai que poñerse. Aí é onde hai que poñerse. Estamos falando de que ao mellor evitaríamos conflitos do centro de saúde, ou teríamos minimizado, reducidos tempos para ter chan para o centro de saúde, non teríamos que ao mellor estar alugando locais que hoxe se está pagando por eles, poderíamos ter os colectivos do Carballiño que están desesperados pedindo locais, ao mellor poderíamos ter ubicados nalgún e darlle uso a locais que son en teoría de titularidade municipal. Ao mellor saberíamos ou non teríamos tido escritos que tivemos que a fábrica do papel, que fai pouco estaba sin registrar, o alcalde dixo nos aí atrás que estaba registrada, vamos a entender que así foi, pero se había moitos cartos ali invertidos e seguía sin registrar a nome do Concello, con todos os problemas que iso trae consigo. Ou a experiencia que se viviu cando foi a hora da Plaza da Veracruz, que foi máis ou menos o mesmo. Iniciouse un proxecto convencidos de que era de propiedade municipal e depois resultou que non. Non sei se o lembran vostedes, pero foi un Cristo. É dicir, todas estas cousas hai que evitalas. E todas estas cousas é o que un inventario ben feito e actualizado ano a ano, que despois xa é máis ben unha rutina, como de subir os contratos, unha vez que se aplica a ferramenta, ese definición personal que fai, xa é mimético, xa se fai no momento, é dicir, algo mecánico. Entonces, como digo, agradecerlle eso, pero que non sexa cando se poida, bueno, cando se poida evidentemente, pero que se poida canto antes, quero dicir, que sexa algo que se lle dé prioridade, de acordo? Moitas gracias. Gracias, Adolfo. Sofía. Ben, pois a verdade é que hai bastante pouco que decir despois das explicacións que deu o portavoz do equipo de goberno. Bueno, non é dende o 2016, é nos últimos 30 anos. Señores, deberían ser un pouco máis ambiciosos. Ou para que se presentan as eleccións? Para mellorar a xestión dos anteriores ou para decir, nos vamos a ser igual que os anteriores? Porque a súa xestión é continuista e así se demostra en todos os orzamentos. Ben, é grave decir, farase cando se poda, porque isto é obligatorio por lei. Entón, vostedes están dicindo que cumpriremos a lei cando se poida, porque é obligatorio por lei. Entón, farase cando se poda, cumpriremos a lei cando se poda. Xa adiantou que o vai a facer unha empresa externa, xa dixo que non se fixera nada dende o 2016, fíxese, tiña mérito que no 2016 recoñecían que xa leeu a nota de prensa o portavoz de Espazo Común, non a vou a repetir,
tiña mérito. No 2016 recoñecían que había unha eiva e que había que traballar en ela. A día de hoxe, pois, votan en contra. Ali votaban a favor e agora votan en contra. Si, me mira vostede así, porque claro, dixo que van a votar a favor da moción, pero que ten... Vamos a ver, isto é unha declaración de intencións. Vostedes votan a favor para quedar ben, porque se estuveran convencidos do que están votando, estaría feito, porque votaron a favor tamén no 2016. Non sei os veciños se poden crer ou non crer, ou pensarán que lles estamos tomando pelo, evidentemente, porque claro, di vostede que o noso interese é ter ese inventario. Pois teño tan fácil como facelo, nin máis nin menos. Fágano e cumplan a lei, como di o alcalde, que cumplen ca legalidade, pois cúmplana. Mire, e que lle van a decir, porque eso levámoslo todos nos programas electorais, pero coincide que vostedes son os que gobernan, que lle van a decir a todos aqueles que precisan un local, chámese Casa da Mocidade, local de ensaio, locales para as asociacións, locales que necesitamos un montón? Que lle van a decir? Estamos traballando nelo. Estamos traballando nelo. Po 2023 penso que o vamos a ter. Temos a Casa do Pobo abandonada, a Casa do Peón Caminero abandonada, as casas da estación pechadas e así sucesivamente, con un montón de infraestructuras cada vez máis decadentes. E vostedes non fan absolutamente nada. Entón, moi bien, vamos a votar todos a favor da moción de espazo común, por suposto, porque queremos que se cumpla a lei e vostedes seguirán sen facer absolutamente nada. Moitas grazas e nada máis. Sí, Ricardo. Gracias, Sofía. Sí, bueno, pues, efectivamente, non é unha cousa que ven dos 6 últimos anos, ven dos últimos 30, non? Desde o ano 92. Que pasa? Que eu penso que eso, o que che debe levar a pensar é que non é unha xustificación. O sea, se levara 6 anos, pois dice, mira, temos de fai 6 anos e imos tirando, pero fai 30 anos. O que che debe levar a pensar é todo o contrario do que estás pensando, de que hai que facelo xa. Hai que poñerse xa. Volvo a repetir, porque é práctico, porque é bo para o Concello do Carballiño e porque ademais é unha obriga legal. Volvemos ao que che levo dicindo moitas veces. Decir aquí 140.000 euros é como decir 14.000 ou como decir 1.400.000. Por qué? Porque desde o ano 16 non fixestes nada. Se ti me viñeras aquí agora e me dixeras, mira, é que isto temos que xuntar os cartos porque son 140.000 euros. Pero é que non fixestes nada desde o ano 16. Nada. Nada en absoluto. E agora, a ventaxe que tengo, que me alegra, é que ti estás dicindo, bueno, xa miraremos como vamos facer, e non nos topamos co que nos decía o alcalde no 16, que era que se vai traballar niso. Non che digo que estuvera feito, que se traballou desde o ano 16? Absolutamente nada. Non sabes canto vai costar, non sabes nada. Nada. E claro, agora, pois, mira, eu salgo co convencemento de que tampouco se vai traballar, de que non se vai facer nada, porque tendes unha idea de que vai costar 140.000 euros, entón, bueno, pois xa nin preguntamos, xa non pedimos presupuesto, nin miramos como podemos arreglalo. Nada. Ao final é isto, o sea, damos igual, pero eso sí, va a votar a favor do acordo e de cumprir a lei como non pode ser menos, claro. Pero o asunto non é votar a favor, nin decir que é necesario facer o inventario, o asunto é facelo. Entón, esperamos que se faga. Pois isto será unha desas preguntas que añadimos a todos os plenos, como cada moción que se aproba. Oye, quedamos en facer o proxecto da carretera de Ribadavia. Está feito. Sabes, esas que facemos todos os plenos, para que non se vos olviden, polo menos, que os coitedes unha vez ao mes, que non cumplides co que falades. Vale? Non nos queda outra. Nada máis. Gracias, Ricardo. Diego. Ben, bueno, como xa dixen antes, sí que fixemos, nós sí que fixemos un estudo de catalogación de bens que xa dixen que non era un inventario, pero xa é un avance importante e xa dixen que poden ter tamén a súa disposición se queren. Por ir por partes, xa aproveitando, dicirle a Sofía que este todo o tempo non me mira así, non mova a cabeza así, eu penso que debería evitar esas valoracións porque están fora de contexto,
Eu digo a miña valoración. Despois, no que di respecto ao tema dos locais para os colectivos, eu digo que se está suplindo, se está saindo adiante pois con todos os espacios disponibles do Concello para todos os colectivos, están a disposición de toda a veciñanza. Penso que a pesar de que hai moito que facer, como por exemplo no caso do pabellón que se falaba antes, que efectivamente todos somos conscientes que fan falta mellorar e ampliar as instalacións, nós estamos traballando debido a que seguramente pois outras administracións apoyaran pois a labor de gobernos que non son da súa mesma cor, pois seguramente pois teríamos máis facilidades e non dispostaríamos outras opcións. Agora ben, nós, a acción máis racional, agora mesmo é facer a intervención como quedamos e como así nos lo dixo dende a Secretaría do Deporte, pois en facer executar a mellora no pabellón da Ouceira, que vai permitir ter un espacio adaptado máis no Carballiño. Despois, respecto ao que dicía Adolfo, sí, digo, nós non podemos enganarnos, quer dicir, é unha cuestión tamén económica neste caso, digo, vostedes non teñen que saber que se piden un pabellón novo, se pedimos facer máis inversións, se pedimos máis servicios, se pedimos tal, e ao mesmo tempo tamén estamos dicindo que que queremos baixar a recaudación do Concello, pois tamén temos que saber que os cartos fan falta. En este caso, pois os cartos fan falta para levar a cabo o inventariado, que xa digo que para nós é unha prioridade e que intentaremos que ao longo deste ano poda ser unha realidade e se comece o traballo para que forme parte xa da realidade que decía antes. Nada máis, moitas gracias. Adolfo. O ano 22, digo, non o ano 21, aunque dices ao largo deste ano, non será nestes 15 días. O 22. Ben, Diego, en primeiro lugar, escoitándote, pois, dis, oye, pois todas as asociacións teñen acomodo, non hai problema, estamos cumplindo e cubrindo as necesidades. As DIFICA está no piso de arriba no local de espazo común, non hai casa da xuventude, a pesar de ser un acordo de fai máis de 2 anos. E así podíamos seguir ata o infinito. O baloncesto está en Maside. Bueno, podíamos falar deso longo e tendido, pero non é do que se trata. Tampouco me vale o argumento da Xunta, tampouco me vale o argumento de que outras administracións non colaboran, porque eu creo que me coñece sabe perfectamente que estou nas antípodas do PP en case todo, pero, por exemplo, temos o exemplo do Centro de Saúde, onde a Xunta parece que ten a mellor disposición, e aquí cando se fala por parte de tal, non, a Xunta colabora, o alcalde fartase decir que a Xunta un entendemento fantástico e tal, e resulta que a Xunta quere facer o Centro de Saúde e o Concello non lle pon terreos a disposición. Pois, home, o mellor o problema é outro. E despois, Diego, para pechar a cuestión económica. Insisto, despois de este ano incorporar 4 millóns de euros de aforros ao orzamento, ter un orzamento que uso que vai rondar os 15 millóns de euros prácticamente este ano, decir que claro, que nós somos malos porque non deixamos subir impostos, que nos que propoñemos inversións a todas horas, lóxicamente, a nosa función, o goberno terá que decidir cales son as prioritarias, pero se nós propoñemos crear infraestructuras e o goberno decide gastar 40.000 euros nunha escultura, darlle 20.000 euros ao Rally de Ourense ou pagar 17.000 euros a unha empresa por facer fotocopias para unhas bases, pois ao millor, insisto, fallan outras cousas, ao millor non é tan simple como soltar a pedra así desa maneira. As prioridades, volvo a dicir, marcanas vostedes e deciden en que se gastan os cartos, por suposto, pero ao mellor resulta que un inventario é máis importante que unha escultura agora mesmo, vale? Que ademais, non sei se o miraron, sería interesante, xa que introduciu vostede a cuestión económica, que trouxera unha idea dun orzamento, dicir, oye, pois pode costar tanto, porque hai subvencións, mínimo de ata o 50%. Os concellos danlle subvencións para facer inventarios municipais, igual que as dan para a visitación do arquivo, que é outra cousa pendente, que se falou sempre, que todos estamos de acordo con a súa necesidade, hai subvencións e hai empresas que o fan. É dicir, é cuestión de poñerse a él. As cousas hai que empezalas para chegar a algún sitio. É cuestión de prioridades. Volvemos ao de, bueno, farémoslo cando poidamos. É cuestión de prioridades. É importante a transparencia nos contratos e subir os contratos? Pois eso, ten que mañá alguén poñerse con eso, algún concelleiro dos liberados, e poñerse cos traballadores que faga falta, e aí sí, se non dan contratado traballadores, que insisto, é unha eiva que teñen porque siguen insistindo vostedes en tela, porque así usan os cartos a partida de persoal para outras cousas, cando podía estar funcionando moito mellor todo isto con persoal contratado para cubrir esas vacantes, así vostedes poden decidir outras prioridades. Cando se fai desa maneira, funciona. E aquí sabemos todos por experiencia. Cando alguén se propón algo, verdade, señor alcalde, que funciona, hai que estar encima, hai que traballar. Vostede as cousas que saca adiante, sexa a festa do pulpo, sexa a ruta das tapas, aquí hai que traballar moito e estar encima das cousas. Pois isto é exactamente igual.
Todo depende do que se priorice, do que se considere importante. E entonces, cando realmente estas cousas non decimos farémolo cando poidamos, non, ímolo empezar mañá. Non queremos que dentro de 6 meses veña a oposición, como decía Ricardo, a enmendarnos a plana porque chegamos a un acordo, votamos a favor porque sabemos que é unha obriga legal e unha necesidade, pero non fixemos nada. Eso é tan sinxelo como eso. Nada máis, moitísimas gracias. Vale, gracias a todos. Bueno, simplemente dicir que, efectivamente, encima da mesa hai un traballo xa feito que poden calquera de ustedes ter accesibilidade a él, que hai moito que facer por diante, indudablemente que ten un coste económico que é moi importante os apoios de outras administracións, tanto nesto como noutras cousas, que non quepa a menor duda. Pero, bueno, a moción entendémola positiva, indudablemente, nelo nos vamos a traballar. Entón, por favor, votos a favor. Gracias.